A Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, está a investir ao redor duns 30.000 euros en diversas obras de mellora do pavimento dos pantaláns do sector profesional do Peirao Muradán. A actuación supón a reparación integral destas estruturas flotantes e inclúe tamén a pasarela de acceso ás mesmas. Segundo explicou o propio presidente de Portos, as obras permitirán a sustitución da madeira en mal estado por outra nova, de material sintético, que aporta maior resistencia e perdurabilidade en condicións adversas. A sustitución da madeira clásica, do que é madeira propiamente dita, se está facendo por madeira tecnolóxica ou madeira sintética, co cual o que se vai a conquerir é unha durabilidade maior, a vida útil dese material, que se chama madeira sintética, pero non é propiamente madeira, vai ser moitísimo máis, co cual teremos que librarnos de ter que periódicamente reparalo. Eu creo que é unha actuación importante, insisto, renovación integral da madeira, dos pantaláns 3, 4 e 5, non só dos módulos onde se amarran as embarcacións, sino tamén das pasarelas de acceso, esas pasarelas que dan desde o propio Peirao acceso á estrutura flotante que é o pantalán. O prazo previsto para a finalización dos traballos é de 2 semanas, polo que, segundo el, poderán estar rematadas para principios do vindeiro mes de maio.